El pleno de esta mañana aprobaba la relación de puestos de trabajo propuesta por el gobierno provincial con los votos favorables del PP y los votos en contra de PSOE y BNG. En este caso, Democracia Ourensana se abstuvo. A Diputación está a utilizar a externalización de servizos a marxe dos traballadores da propia institución de xeito sistemático, desaproveitando os numerosos recursos cos que conta e engordando o gasto corrente, abusando da práctica de contratar fora o que se pode facer na casa. En materia de recursos humanos, temos e teremos sempre, como dixen antes, como principios básicos a disciplina orzamentaria e apostamos decididamente pola tecnificación e a cualificación administrativa na provincia, nesta institución, e unha estrutura organizativa máis racional e eficiente. Pero sin duda el punto que centró toda la atención fue el de los presupuestos. Fueron aprobados con los votos del Partido Popular, pero toda la oposición votó en contra. Democracia Ourensana y BNG presentaron enmiendas a la totalidad. No vamos a hacer enmiendas de ningún tipo porque realmente tenemos que hacer una enmienda a la totalidad y estamos realmente en contra de lo que es el sentido de esta institución. Los socialistas entienden la aprobación de los presupuestos en septiembre como una estrategia de propaganda política. Son unha ilusión óptica, pois en realidade mudan algúns aspectos envoltos no que significa un documento que non son máis que aspectos materiais tangibles, é o que decía anteriormente, pero non mudan o máis difícil de conquerir para unha sociedade, que é o cultural, o social, en definitiva esa forma de entender a política do que ten que vir, tamén o decía antes, a mendigar en vez de ter dereitos planificados en favor dos concellos, das asociacións culturais, veciñais, deportivas, medioambientais. En definitiva, muda algo as formas, pero non o fondo. Los populares defendieron sus cifras. Redúcese a amortización da débeda nun 19,37%. Redúcense os intereses financeiros orzamentados en casi un 82%. E coincidindo co xa citado Plan Ourense 15-19, os obxectivos centrais e prioritarios destes orzamentos son, como non podía ser de outro xeito, unha visión integral da provincia e o desenvolvemento rural sostible.